Que vai pasar o día 8? Que vos tedes que estar orgullosos. Orgullosos de o que defendestes. Orgullosos de defender este país. Ao berro de nin a España nin a Europa lles importa a nosa flota, centos de manifestantes acompañaron en Marín os tripulantes cefalopodeiros que levan máis dun ano inactivos despois da súa expulsión do caladoiro mauritano. Tras meses de continuas movilizacións en prol da renegociación do acordo da UE co país sahariano, o próximo día 8 enfrontan unha votación decisiva do Parlamento Europeo para ratificar o acordo pesqueiro que os deixou fora. Xavier Aboy, secretario da CIGAMAR, alertou da posibilidade de ficar en definitivamente excluídos e mesmo de ser en moeda de cambio dos intereses de outras flotas europeas. Nestes 14 meses de mentiras e enganos, os afectados fartámonos de manifestacións, de explicar, de concentrarnos, de falar con todo aquel que quiso e que tuvo ben falar con nós para explicarlle esta barbaridade, esta desfeita. Desgraciadamente, hubo quen directamente non se dignou nin recibirnos. É o caso do señor ministro Arias Cañete e do señor Feijóo, presidente da Xunta. Nestes 14 meses de paro forzoso, no que foron esgazados media dúcia de pesqueiros e outros dous abandonaron o noso país, a decisión podería sentar un novo mazazo para un sector que foi o que máis barcos perdeu de toda a Unión Europea desde a entrada no mercado común. Convén recordar que esta flota é a heredeira da flota mítica do Banco Ganadero Sahariano, que chegou a ter máis de 170 barcos conseladores, e que dende a entrada, e hai que decilo, pola porta de atrás de España na Unión Europea, quedou reducida ao que somos hoxe. 17 barcos, 17 barcos e baixando. Por iso, independentemente do resultado, denunciarán públicamente a actitude de todos aqueles grupos políticos e deputados que viren costas aos mariñeiros galegos. Ter por seguro que o día 8 pola tarde colocaremos nas farolas de Marín as caras e as siglas de quen votou cada quen. E aí nos vamos a conocer todos.